O percebe de Aguiño bate récords negativos. Onte a primeira parada foi de 25 euros e a derradeira a 5, fixando uns valores irrisorios para un produto tan recoñecido, polo que hoxe os profesionais non foron ao mar. Jornada diferente no Porto de Aguiño. Esta mañá a vintena de profesionais que están a ir ao percebe non saíron ao mar para facerse con este prezado recurso, e todo ten un motivo, os baixos prezos que alcanzou esta especie nas poxas que se realizaron onte na rula guiñense. O lunes tiñan bons precios, que o lunes a primeira parada foi a 100 euros, que era un percebe bo, unhas mareas grandes, tuvo uns precios bastante bo. E o martes tamén foise aguantando bastante ben, pero onte foi un precio moi baixo. Onte hubo 84, se non me equivoco, 84 kilos de percebe, o máis caro foi a 25 e o máis barato a 5. Foi unha media de 12 euros, unha das medias máis baixas da historia da cofradía. E decidimos cortar o día de mar porque non era viable vir ao mar. Son precios moi baixos, porque aparte estes días foron mareas moi boas, coincideu tamén cos mares bons, secas boas e marchan, e nos afectou-nos moito. Cando o mar está moi calma aquí, afectanos. Os profesionais apuntan que a orixe deste desplome dos prezos está vencellado á calidade do percebe doutros puntos de Galicia. Nos tamén, polo que supemos tamén, foron na Torre ao percebe en Coruña, e houve percebe de moi boa calidad, e aparte casi todos os sitios hubo percebe. Cando o mar é jopo, aquí afectanos moito. Aquí, cando está o mal tempo arriba, no norte, é cando máis vale. Pero, bueno, hasta agora estuvo valendo moi ben. Hubo medias moi boas, medias de 55, 60, pero co marchán baixou bastante. Esta semana non haberá máis percebe nas poxas da lonxa de Aguiño. Eu penso que vamos volver lunes, non fomos sós polo precio de onte, foi unha media, como dicía, un pouquiño de 12 euros, é unha media moi baixa, eso non podemos ir ao mar con eses precios. Iremos marcando os días, depende do precio que haga. De momento iremos lunes, e miraremos lunes se hai bons precios, e pois a agrupación decide se iremos o martes ou o mércoles. Os percebeiros están a traballar polo momento nunha zona de espiñeirido na que está a haber recurso e de calidade. Agora a vista estará posta nos prezos logo desta caída histórica, con datos que xa non estaban na memoria dos mariñeiros máis experimentados.